13 lugares estradenses mudaron parte ou a totalidade do seu nome. Vémolo xa no xornal semanal. Boas tardes. Este venres entrou en vigor o novo nomenclator de Galicia. Nel inclúense cambios nos nomes de 13 lugares da Estrada, correspondentes a 12 parroquias. O máis habitual, como neste lugar do Vilar na parroquia da Estrada, no que nos atopamos, é que se engade un artigo. Aínda que tamén nos atopamos con casos nos que se engade unha letra ou, aínda máis destacado, un cambio na totalidade do topónimo. Na parroquia de Loimil, o lugar de Loimil pasa a chamarse a Igrexa. E esta fin de semana, 360 curvas voltou aos cines estradenses. Este documental, co-dirixido por Ariadna Silva, gañou un mestre Mateo e aínda lle quedan dúas proxeccións. Unha este mesmo domingo ás 9 da noite e outra mañá luns ás 5 da tarde. Patiñas da Estrada vai recibir o galardón ao momento rebumbio do ano. Isto chega tras a súa campaña que fixeron para que a cadela Bombo volvese a andar. Ata este martes está aberto o prazo para votar polo estradense do ano nas redes e os xoves entregaránse todos os galardóns. Óscar Durán denunciou que romperon en ata 3 ocasións o cadeado que impide o acceso á praia fluvial de Río Liñares, tendo que ser reposto nesas 3 ocasións. Lembrou que o acceso só se permite dentro da tempada de baño, que este ano vai comezar o 23 de xuño. Móvete pediu que estea aberta ao público todo o ano. Na mentres, os veciños de Nigoi queixanse do mal estado das pistas da parroquia. Segundo comentan, dende o Concello dixéronlles que non se van nin bachear, e este estado, é consecuencia dos temporais do pasado inverno. Un inverno que nada tivo que ver co tempo desta última semana, na que se alternaron os días de sol e calor con días máis trebuentos. Imos ver como ven a semana que ven. A primeira metade da semana estará pasada por auga. A partir dos xoves deixará de chover e sairá o sol. 150 son as tarxetas que xa se entregaron para abrir os contedores marróns. 41 delas correspóndense con comercios. Recollida que de momento é voluntaria, pero que vai ser obrigatoria. Louzao mostrouse disposto a aumentar o número de axentes da policía local. Fabiola García visitou as que serán as novas instalacións de atención temperá na Estrada. Atoparánse no antigo xulgado número 1. La estación creou un espazo gaming. Os usuarios poderán aportar un donativo para axudar no financiamento do proxecto. O Concello dou luz verde á construción de vivenda de protección oficial por parte da Xunta. Agora falta que as liciten dende Santiago. A policía local rescata a un peregrino que se perdera facendo o camiño da Geira. A Estrada viviu unha nova edición do Salón de Vehículo de Ocasión. E imos rematar este xornal semanal coas imaxes que nos deixou a gran festa que organizaron en Nigoi coas orquestas París de Noia, Olympus e Panorama. Pero antes saiban que xa nos poden atopar en Mastodon, unha rede social na que poden atopar os nosos contidos sen depender de que lles ensine ou non un algoritmo. Isto é unha iniciativa que xurdiu por parte da Asociación de Medios en Galego e na que participa Xornal da Estrada. E agora sí, moitas grazas por estaren unha semana máis aí, vémonos a que ven e quedan coas imaxes da festa de Nigoi.
pues también deberían de prevenir.